As deficiencias de mobilidade que presenta o Servizo de Transporte Público na comarca do Barbanza súmase o mal estado de algunhas instalacións como a estación de autobuses da Pobra. Estas instalacións, a estación de autobuses, hai que decir que non é do Concello, é titularidade da Xunta de Galiza. Polo tanto, son eles os responsables do mantemento desta estación. E, como podemos comprobar, mirade como a teñen. E isto representa unha discriminación cara a toda a veciñanza da Pobra do Caramiñal. O BNG presentou unha proposición non de lei no Parlamento instando o Goberno galego a acometer o arranxo integral da instalación, que se atopa prácticamente abandonada e sen prestar servizo aos usuarios. Ademais de termos presentado unha emenda aos orzamentos da Xunta no mes de novembro, tamén de 300.000 euros, primeiro, para que se poñan en condicións estas instalacións. Segundo, para que se poida reabrir e que se presten os servizos que hai dentro, porque existen, por exemplo, servicios de baños, un servicio de cafetería que está sin licitar e que quen tiña a cafetería eran os encargados de abrir precisamente as instalacións. Claro, non hai cafetería, non teñen intención de licitala e nos quedamos sin servizos. Entre outros, os propios baños ou o poder estar dentro dun edificio ao abrigo precisamente nun país no que chove de cotío. E esa enmenda que nos presentamos no seu momento de 300.000 euros, o Partido Popular votouna en contra. Agora, con unha nova iniciativa, nós o que exiximos á Xunta de Galiza é que esta estación de autobuses non pode seguir apodrecendo. Tamén dende Galiza Nova levan tempo denunciando a precariedade do transporte público na comarca. No ano 2024 mesmo chegaron a recoller sinaturas para reforzar a conexión ferroviaria coa provincia de Pontevedra, pero a proposta foi rexeitada polo Partido Popular. En 2024, dende Galiza Nova, levamos a cabo unha campaña na que conseguimos 2.000 sinaturas para vertebrar dun mellor xeito a comarca coa provincia de Pontevedra. Por parte do Partido Popular, a resposta que tivemos é que era máis que suficiente a liña que hai o venres entre Ribeira e Vigo, Vigo-Ribeira e despois o domingo Ribeira-Vigo. Sumado todo isto está o estado no que se atopan as infraestructuras. Neste caso atopámonos na estación de autobús da Pobra, pero poderíamos aplicalo perfectamente tamén á estación de autobús de Ribeira.